Fai uns días, integrantes do Partido Nacionalista da Pobra aseguraron que a entidade sepes que xestiona o parque empresarial traspasou de xeito pouco claro un terreo de uso dotacional neste polígono a unha sociedade da que forman parte o presidente da honra do Partido Popular da localidade, Álvaro Vieites, e o candidato por esta mesma formación á Alcaldía, Manolo Durán. Nada máis ter coñecemento da concesión por parte do Concello dunha licenza para a construcción dunha gasolineira no polígono industrial da tomada nun terreo de uso dotacional, o Bloque Nacionalista Galego a instancias tamén doutros empresarios da localidade comezou a realizar unha serie de pescudas para dar co nome do propietario ou propietarios desta parcela. A sorpresa dos nacionalistas foi máxima ao observar que a solicitude de dita licenza estaba asinada por unha sociedade da que forman parte o presidente de honra do Partido Popular na localidade e o candidato a alcaldía. Por esta mesma formación política, Manolo Durán. O alcalde quixo clarificar hoxe o que dende o bien negada a pobra do Caramiñal se dixo fai uns días. Irían ao técnico de empreo ou irían a SEPES e lle dirían efectivamente a parcela comercial social 2 estuvo desde as 13 horas do día 22 de noviembre de 2012 a venta. E mire vostedes, hasta podían comprar vostedes se quixeran. E mire, saleu por un importe de 173.000 euros, iba excluído. 173.000 euros, eh? que non se lle regalaron esa parcela, non a regalou nadie.